Pois sinceramente que o meu cuñado era o presidente, miña muller daquela remaba, me engancharon para colaborar con eles e hasta hoxe. Este ano non. Senior, de feito, temos 6 seniors e 6 juvenis, é dicir, ahora mismo temos tan solo 12 remeiros. O que pasa é que contamos que van remar con nos remeiros de Narón, e bueno, a ver se por aí pillamos algún descarte dos clubs da zona para poder salir, senón a cousa está complicada. De traiñera salir. Ahora mismo non podemos ter outro objetivo máis que intentar estar na agua. De feito, ahora mismo estamos máis cerca de non poder sair que de estar na agua. Pois non o sei. A ver, base temos bastante, porque de feito nos últimos anos, bueno, pues levamos 3 anos seguidos ganando o campeón de España, 2 en infantís e 1 en cadetes. Hai que ver se logo os chavales pues, están dispostos a, cando pasen a juvenis seniors, seguir remando e participando na trainera. Pois ahora mismo os seniors que nos quedan é un de 30 e algo e os outros son de 24, 25, más os juvenis. En xeral, cogiendo a base e tal, sí. Ahora mismo creo que este é un ano difícil porque nos deixaron de bogar pues, dunha atacada 9 remeiros, entón, claro, xa estábamos xustos, con 16 personas se deixan 9, entón hai que ver se damos salido este ano e se collemos que os que veñen detrás teñan interés en seguir na trainera e que algún dos que deixaron este ano nos volvo para o ano que ven. Fichaxes non fixemos nunca, sempre foi xente, a ver, aí nos anos 80 houve moita xente de Mugardos aquí, a principios deste ano, pois eso, en 2005, 2006, 2007, pero non era por facer fichaxes, en Mugardos non había traiñeira, tiñamos boa relación e viñan a remar aquí. Pero, de feito, os últimos anos miras as fichas da cabana e sacando, pois eso, algún que te vende Narón a remar, o 90% das fichas son castellanas. Que aparte creo que hoy en día no remo facer fichaxes non sei non me saques os cartos, non? Nosotros solos como club non, temos 7 rapazas, non sei se estiran pola labor juntándonos con Mugardos e con Ares facer, nós como club xa chego, porque se está contando juvenis e seniors temos 6 seniors e unha juvenil, o sea que teria que ser, bueno, como fora no creo que fora 11, 10, todavía fixéramos unha trainera que chamaba Tablet, que éramos os de zona máis perigosos. Sería o único que un patrocinador privado que aporte diñeiro, que se le poda gastar, nos inventar unha imaxe, creando unha imaxe, pois poder atraer máis xente ás regatas. Ahora mismo nas regatas hai unha que hai 30 personas. En calquer regata de bateles hai bastante máis xente que unha regata de trainera, claro. Bueno, y también sería importante volver a la televisión, pero eso creo que todo lo de su día. Now I know who I wanna be. I wanna be a better man.